Cando chegamos ao lugar, pois topámonos unha colisión frontal de 2 vehículos, un turismo e unha furgoneta. A condutora do turismo, un Citroën Saxo, estaba atrapada. Iniciáronse labores de escarcelación para liberala e cando chegaron os equipos médicos, a médica xa non dixo que tiña lesións incompatibles coa vida e nada se pudo facer. O marido, unha hora despois, ao ver que non chegaba, colleu outro vehículo que teñen no domicilio, topouse co siniestro. Prestóuselle apoio psicolóxico para comunicarlle a traxedia. Un compañeiro quedouse intentando falar con el para dixerir a noticia. Aos 40 minutos, máis ou menos, quedouse grabado, con indisposición, e nada, non se pudo facer nada. Ao final, unha traxedia mayúscula. O fillo, que despois acercouse ali, chamou no pai para que se acercase, e cando o fillo chegou, pois, o escenario xa vos lo podedes imaginar. Non hai palabras para poderlo explicar. Unha desgracia, como se destroza unha familia en 5 segundos. Un accidente de tráfico destas características xa impacta, e se a raíz del, no mesmo momento, fallece o marido da fallecida, pois que queredes que vos diga, non? Estamos todos consternados e ás veces parece que estamos nunha película, non? Que non se espera semejante cousa, non? Foi super duro cando o seu fillo chega ali e encontra a súa nai difunta nun sitio e a seu pai no outro. Eso marca a cualquier persona para toda a vida. Acabar o día antes de falar co eles e po día seguinte estar, pois, conmove moito. Vimos dali creo que non hai ningún veciño da parroquia que non este ali acompañando a familia. E iso, pois, todavía te emociona un pouco máis. Saber estar todos xuntos cando necesitamos apoio. Todos os veciños levámonos prácticamente todos ben.